Benvidos e benvidas a Minutos Extra, o podcast da Diputación, un nome, o de Minutos Extras, que se refire a ese tempo engadido que hai en moitas disciplinas deportivas, que é cando máis tensión hai, máis presión, cando os índices de cuota de pantalla se disparan porque entran aí en acción os grandes protagonistas ou esperas moito dos grandes protagonistas e que tamén se pode referir a ese momento de desconexión co estrés, onde buscas esa tan importante calma. Segunda entrega, unha primeira onde o convidado foi o chef Javi Olleros e hoxe a verdade que é un luxo ter a quen temos, unha das autoras máis recoñecidas da literatura galega, Ledicia Costas, a cal pois lle dou a benvida e lle quero agradecer o convite de estar en Minutos Extra. Unha persoa que personalmente admiro pola súa traxectoria, unha persoa que comparte ese amor pola cultura e pola lingua galega e que coa súa obra leva as Rías Baixas por todo o mundo. Eso é un verdadeiro orgullo. Ledicia, aquí no período, na hora que vamos a ter, máis menos, vas ser sometida a unhas preguntas, a unhas cuestión, ao interrogatorio, onde vai haber confesións, confesións non do estilo canto diñeiro tes na conta corriente, eso non. Nin outras Pero cousas, vale. algo me chega de que temos cousas en común, e unha delas é a boa relación que temos os dous co reloxo. É o mellor que a ti, polo que din por aí. Sí, porque me decías... As malas linguas, As malas linguas, non? Din que eu son moi puntual con ironía, non? E din que eu son moi impuntual, tamén con retranca. Bueno, é de sobra coñecida por Ledicia Costas por todos, pero primeira pregunta que sempre fago a alguén que atopo ao mellor pois, na rúa ou non sei, ou en eventos ou a título persoal. E ti, de quen ves sendo? Eu son filla de Extrarradio, porque a miña nai da zona da parroquia de Lavadores, de Vigo, e o meu pai é dunha rúa chamada Pardaíña, que enlaza con Bouzas, a avenida de Castelao con Bouzas. Entón, son filla de Extrarradio e de mar, porque o meu pai vivía a carón do mar, e de campo, porque a miña nai vivía, e viven, porque agora viven os dous xuntos na zona da miña nai, en Lavadores, a carón do campo. Así que verde e azul. Verde e azul. E quen é Ledicia Costas segundo Ledicia Costas? Son unha persoa introvertida que aprendeu a disimular. Son unha gran actriz nese sentido, porque cando tes unha exposición pública non queda outro remedio. Son unha lectora voraz, encántame que me conten historias en todos os formatos, a través do cine, do audiovisual, do formato, por supostísimo, libro, videoxogos, todo o que sexa recibir unha historia, paréceme un bo xeito de empregar o tempo libre. Eso de introvertido, moitas veces os que estamos á exposición pública, e aquí casi me incluo, aínda que tamén poida parecer que é todo ao revés, eu son unha persona moi tímida. Moitas veces disfrazamos a timidez con un sorriso, ou moitas veces pénsase por estar en numerosos actos con moita xente que esa timidez non existe, e comparto plenamente contigo, unha realidade que me sinto plenamente identificado. Teño entendido que naceches no rural, Sí. eres do rural, donde tua avoa xogou un papel clave. Eu tamén son do rural, nacín no rural. Eso debe ser porque no rural hai moita fantasía, esa fonte de inspiración que ti, ao largo de todos estes anos, estás demostrando. É así ou o rural ten outras aportacións a maiores das que che comento no teu día a día? Eu creo non. É así. Nacer no rural marca un xeito de vivir, marca un carácter. A miña avoa, ademais, era pois desas mulleres que tiñan crenzas relacionadas co alén mundo, tiña sempre esas que ela chamáballes
mariposas de aceite, non lle chamaba bolboretas, chamáballe mariposas de aceite, que eran eses corchos que tiñan unha lapiña e estaban sempre prendidas pola noite, e eu recordo moi pequena preguntarlle: "Por que tes iso aí prendido?" E dixo: "Bueno, por se acaso." E eu: "Pero que quere dicir por se acaso?" E ela dicía: "Bueno, é para protexer a casa." Eu dicía: "Pero protexer a casa de quen? Dos ladróns? Ou de que hai que protexer a casa?" E ela decía: "Bueno, diso que anda por aí polo aire." Entón, nese fío de contar pero non contar, mostrar pero non afondar, pois aí onde eu me criei. Eu con 6, 7 anos sabía perfectamente o que tiña que facer se me cruzaba coa Santa Compaña, cousa que nunca ocorreu, pero ela metíame botiños de auga bendita no peto, e eu alá andaba. Entón eu, claro, estou convencida de que aí, pois, empezaron moitas cousas e por iso despois eu entendo que acabei interesándome por todo o que ten que ver co gótico, historias de fantasmas, espíritos, meigas, etcétera, etcétera. A casa a canto quedaba do cementerio? Bueno, a casa quedaba había que ir en coche ao cemiterio, pero o carón da nosa casa había unha bruxa que pasaba consulta. E entón, claro, eu como unha espectadora, pois vía pasar as, sobre todo, mulleres, ringleiras de mulleres que pasaban por ese camiño cara a esa bruxa a pasar consulta, que ademais carteábase coa miña avoa e tiñan aí unha relación epistolar onde a bruxa lle daba consellos de remedios que tiña que facer, cousas con plantas e demais, o sea, todo moi ancorado a terra e tamén o espiritual, que logo eu son super racional, eu falo así e como escribo sobre isto parece que son aí super, no, son unha persoa super racional e un pelín escéptica, pero hai algo aí que me atrae. Porque non lle pedín que me ensinara a galería de fotos do móvil, pero creo que hai moitas fotos de cemiterios de todo o mundo, que eres unha Sí. persoa que che gusta Mm. fotografialos e ter incluso vivencias ali dentro dos mesmos cementerios, digamos, simbólicos. Que neso, Mm. mira, o sabe a miña xente, ao mellor cando viaxo, gustame moito correr, Mm. vou a cidades e sempre marco como puntos a ir a ver. Están temas culturais de importancia, se estou máis de 2 días, de Mm. importancia cultural e artística na cidade. Logo veñen, ten un peso importante os campos de fútbol, os Mm. estadios, e a parte dos cementerios. Por A suposto. ver se vai ser tamén por contagio teu, Algo pero hai aí. eso de que tes moitas fotos no cementerio, canto pode ocupar na memoria do teléfono? Teño unha chea de fotos en cemiterios. Empecei como casi un chiste, facendo unha broma, cando publiquei un libro infantil chamado Escarlatina, a cociñeira defunta, que é un libro onde o alén ten moita importancia. E entón empecei esa tradición de cada vez que visito unha cidade, visito o cemiterio e empecé a facer esa colección de fotos en cemiterios e pasou algo moi divertido. Non recordo en que ano xa, 16, 17, 18, fun a Sao Paulo a falar precisamente de Escarlatina e en lugar de levarme as persoas que me recibían, bueno, a facer a típica visita guiada leváronme ao cemiterio. Dixeron: consideramos que ti vas preferir ir." Pero vamos a ver. Entón, ao final, o humor sempre está aí Moi moi indicativo, presente. moi Sí, indicativo. moi indicativo, sí. Mira, lembras cal foi o primeiro libro que queu nas túas mans? De que autor era, temática? Non lembro cal foi exactamente o primeiro libro que caeu nas miñas mans, pero o primeiro libro que foi verdadeiramente importante na miña vida foi un volume que é unha recopilación de contos de tradición oral que compilou James Riordan, titulado Cuentos maravillosos del mundo entero. Era un libro de contos, perdón, que me agasallou o meu padriño cando eu tiña uns 6 anos, 7, acabou rompendo o libro, as follas, de tanto lelo e tanto usalo. E moitísimos anos despois, ese libro houbo que desfacerse del porque era inservible, caíanlle as follas cando o abrías. E sabía os contos de memoria. Moitos anos despois, décadas, unha persoa moi importante na miña vida regaloume un exemplar idéntico da mesma edición e cando relín eses contos, xa de adulta, botei as mans á cabeza porque eses contos estaban cheos
de asasinatos, violencia, morte, eran historias super macabras, demasiado para unha nena daquela idade. E pensei, caramba, aí tamén, de algún xeito, estábase xa cociñando a autora que eu sería despois. E falábamos que tiñamos algunhas cousas en común. A boa relación co reloxo, Ujú. licenciados en Dereito. Bueno, ti chegaches a exercer Mm, como sí, abogada. Eu, cando iba en terceiro de carreira, xa tiña claro que que non era o teu camiño. que non era o meu camiño de Mm, exercer. Vou a vou a rematar, vale, que me gustaba a parte empresarial, vale. pero xa a cabeza en terceiro xa mandaba na parte no mundo da empresa. Pero ti, cal foi o momento, e se foi durante a carreira ou xa cando Mm, exerceches, que a cabeza che dixo, mira, a escritura ujú. é o meu cando xorde e se le dice a Costas escritora e se ao mellor durante a estancia na facultade xa así o corpo estaba ali pero o espírito xa estaba escribindo ou seguindo a escribir porque a tua Mm, primeiro libro foi con 13 anos mm. xa con 18 non me quero imaginar cando foi ese punto de inflexión. Claro, eu fui unha nena moi precoz. Eu sabía que quería ser escritora desde moi pequena, pero claro, vas con ese discurso á túa casa e dirán: "Anda, fai unha carreira, que é o que tes que facer, estuda, ti que podes". Eu fui a primeira muller da miña familia que accedeu á universidade. Entón, eu estudei Dereito rama económico empresarial, como ti dixeches que ti estabas encamiñado ao mundo da empresa, por iso especifico que eu estudei Dereito económico empresarial, sempre se me deron fatal as matemáticas e a metade das materias da carreira estaban enfocadas á economía e por supostísimo á empresa, por iso para min foi durísimo estudar toda esa parte, e eu cando entrei na universidade publiquei ese ano o meu primeiro libro, Unha estrela no vento. Que pasa? Non existe a carreira de escritora. Quero dicir, non hai unha facultade onde ti te poidas matricular para que che ensinen, pois, a técnica, como escribir, os camiños da literatura, por onde van. En todo caso, máis semellante sería unha filoloxía, parecería o camiño natural, pero eu tiña claro nese momento que non quería ser profesora, entón acabei estudando Dereito Económico como podía estudar outra carreira diferente, pero eu quería ser escritora e en canto puiden fuxín do Dereito para acabar onde tiña evidentemente que estar, que no mundo da literatura. Quería ser escritora, Sí, tiñalo claro, sí. Vigo, Mm, a túa cidade, mm. que te marcará como escritora. Canto hai de Vigo na túa obra literaria? Moitísimo. Hai novelas que teño directamente ambientadas na cidade de Vigo e explícitamente dice estamos en Vigo neste século e estes son os personaxes que poboan a cidade e aquí está este edificio e aquí está este outro e aquí están as illas Cíes e sen case, fixen varios roteiros literarios con algunha das miñas novelas. E logo Vigo tamén está presente pero cambiei o nome. Eu teño varias novelas que están ambientadas nun lugar chamado Merlo, no literario chamase Merlo, e en realidade é toda a contorna rural da parte de Castrelos, Beade. Eu vivín 7 anos da miña vida en Beade. Confesa. Mm. Ese pode chegar a ser o punto máis, o recuncho máis literario de Vigo para ti. Podes dicir outro, pero dinos cal é. Para min o recuncho máis literario de Vigo eu diría que son, fíxate, as illas Cíes ou o escenario de Rande. Tal vez porque Julio Verne na ficción literaria a través do Capitán Nemo pasou por aí. Isto tamén me leva a pensar no Monte do Castro, que o propio Verne Un. Tens que decir un, camiñou. hai que mollarse. Imos dicir o Castro, O Castro, imos dicir o Castro, que das de aí ves todo. vale? E se tiveras que describir Vigo como un libro, en que tipo de novela o Fantasía. encadrarías? Fantasía. Fantasía pura. Vigo é fantasía. E logo, o día a día. Eu teño manías. Mm. Eu, non manías, pero sí é certo que os 0 e os 5 me costa escribilo ou facer referencias. Eu na alarma, nas Mm. alarmas do móvil ou demais, sempre aparece un 1, un 2, un 3, un 4, un 6, pero os 0 e os 5 non. Cal é a túa rutina?
É dicir, aparte de estar moitísimas horas diante dun teclado, e algunha manía que teñas por aí? Escribir con música para crear atmósfera paréceme moi importante. Escribo descalza, sexa inverno ou verán, e poucas manías máis, a verdade. Quito, bueno, sí, quito anéis e pulseiras para que non me moleste nada para escribir, iso tamén pode considerarse case unha manía, e logo son moi disciplinada, pero iso non é unha manía, iso é a única maneira de que esta profesión vaya adiante. E tes as franxas horarias Sí, perfectamente definidas, e sí. cales son? Pois eu érgome cedo, porque son medio insomne, entón estou traballando aproximadamente desde diante do ordenador desde as 8 da mañá ata a hora de xantar e logo obrígome a non traballar ata as 4 da tarde e logo ata que o corpo aguante. Tamén é certo que vivo, quero dicir, porque falo así e esta muller só se dedica a escribir. Leo moito, xogo a videoxogos, vexo películas, vexo series, quedo coa xente coa que quero estar. O que pasa que a miña casa é unha oficina. Xa. E agora, por cambiar, sair un pouco así máis Vale. do personal, pero vai haber preguntas, dúbidas que quero obter resposta, se se pode, Poderase. Hai algo que xa como unha marca persoal túa, Hmm. pero dime que significa, eu podo entender o significado que significa para ti Hmm. e que intentas dicir cando te refires a ela. Dar, pero riquiña. Claro, son dark porque desde nena teño debilidade como espectadora por todo o que ten que ver co gótico, o que falábamos antes, bruxas, vampiros, criaturas do alenmundo. E logo riquiña porque eu entendo a xenerosidade e a simpatía e a amabilidade, e quero determe neste termo amabilidade como unha maneira de estar. Eu valoro moito cando atopo alguén que é amable comigo e entón eu intento ser amable cos demais e temos en Galicia ese termo riquiño que abrazo con todas as miñas forzas. E falábamos antes de cemiterios, Sí. humor Ujú. e morte, Sí. a priori dous termos e temas que Tan parecen opostos, sí. totalmente incompatibles. Mm. Cal é o segredo para mezclalos tan ben? Como falar da morte para as crianzas? Pois a través do humor, porque o humor é un recurso extraordinario para quitarlle peso a calquera tema, mesmo a un tan rotundo, tan complexo como a morte. E eu creo que todo o mundo quere rir, pero as crianzas moi especialmente. Entón, aí, a través do humor, podes falar do que queiras. E houbo algo relacionado cando estabas moitas veces traballando cos nenos e nenas Mm. en algúns proxectos que te marcara ou que che impactara a maneira de transmitir morte e humor? Bueno, un día que cheguei a unha escola onde había como 80 ou 90 nenos e nenas agarrando por min nun salón de actos e eu ia falar dun libro que teño, a Escarlatina, sobre a morte, e cando chego ali, o primeiro neno que me ve, con cara de terror, dime: "Pero ti estás viva?". E digo eu: "Claro". E dime: "É que como escribes libros do inframundo e controlas tanto, pensamos aquí que xa palmaras". E eu: "Pero como que xa palmara?". "Sí, que estabas morta". E eu: "Pois non, tranquilo, que estou viva". Bueno, iso Iso é a ficción dentro a da ficción da realidade, aí realidade, o contándose. levaron a Sí, uns extremos, sí, moi divertido, moi divertido. Eu podo pensar, se non te coñezo, Mm. se leo a túa biografía, naceu en Vigo. Vigo ou ámbitos urbanos os poden chegar a identificar con ámbitos donde o emprego da lingua galega pois bueno, moi reducido, que Sí. non é así. Mm. Ti falaches toda a vida galego? Eu son neofalante, orgullosa de ser neofalante, porque eu levei a lingua galega á miña familia. Eu cheguei á lingua galega a través da literatura, descubrí unha serie de libros que me impactaron e a raíz diso empecé a escribir en galego e a falar galego. E aí abracei o galego pois para non soltalo xa nunca. Son un neofalante. Eu sempre falei galego. Houve aí Mm. tres semanas no primeiro curso de universidade que non. Estaba na facultade, cheguei O ali, todo o dereito mundo para iso é duro. falei, o de escribir sí que tardei Mm. máis, porque toda a estancia na universidade fora en castelán e me costaba Mm. o empregar o galego para escribir. Hoxe
todo ao revés. Por lo tanto, che teño que dar as grazas por todo o que significa o galego para min, que ti fales e escribas en galego. O galego, algo que tanto nos identifica. Por exemplo, dentro das áreas que teño eu adscritas á presidencia, eu teño o galego. É dicir, normalización lingüística é un servizo vinculado á presidencia. E claro, ahora falamos de futuro do galego, pasa por facer cousas que molen os galegos. Claro, é que todos os estímulos que lles chegan ás crianzas, prácticamente todos, son en castelán. A través da televisión, das plataformas, aí hai pouca oferta de galego. Aí temos que traballar, sobre todo, para que non rompa a cadea de transmisión e eses avós, esas aboas, esas familias, pois ensinen esta lingua que temos ás novas xeracións, a esas crianzas, para que abracen como fixemos nós a lingua. Eu teño dous fillos. Sempre lles falei en galego, e a relación cos avós paternos, os meus pais, nun que ten 12 anos, pois en galego. Ollo, se non estou presente, sempre. Se estou eu presente, bueno, pois utilizan ambos os dous rexistros. Pero como pai que son, en base á túa experiencia, que podemos facer para que a comunicación verbal dos fillos sexa sempre en galego cos pais, cos avós, co entorno de amigos ou con quen sexa? Aí hai que facer cuadrilla, hai que agarrar as mans, agarrar a causa do galego e que entendan que é algo natural, que está vivo, que sae de xeito orgánico e que é a lingua da familia. Se entenden que é a lingua familiar, pois eles cóllena, acóllena e creo que iso é esencial, que non rompa esa cadea de transmisión. E que lle aporta o galego ás túas historias? Por que escribes en galego, están traducidas en moitísimos Sí. idiomas. Terían o mismo sentido se as escribiras en castelán, inglés, alemán, francés? Non, é un xeito de vivir, un xeito de estar, un xeito de contar. Podería, creo, case que facerse unha análise antropolóxica, social, a través da lingua en que escribo. Evidentemente non sería a mesma historia contada noutra lingua. A min cústame moito traducirme a min mesma. O castelán fago, pero con moitísimo esforzo. Soome moi raro en castelán. Benvido ao clube. De Claro. feito, os meus, a xente que me escoita habitualmente, que se falar en galego, sexa nos foros nos que sexa, emprego o galego, salvo que por circunstancias xa moi definido de que casi toda a porcentaxe das persoas ás que me dirixo sexan non entendan o galego, pois se o fago en castelán. Eu o oído, pois que ademais que cambio a tonalidade de voz. Non me expliques por qué. Porque xa... Non me expliques por qué. Ti falas, ou che teño escoitado, que os galegofalantes militamos na resistencia, tamén da preocupación pola falta de neofalantes. E nós como administracións, e digo como diputación, non te cortes, non te cortes. Emprendemos acción, destinamos moitos fondos para que o galego, pois, sexa a lingua referente dos casi 1 millón de veciños e veciñas da provincia, pero pon nos deberes. Que facer, Ti imagínate ¿no? que por un momento eres presidenta da Diputación, que pode ser, cousas que farías. E se non o eres, que propostas farías? Quizáis buscaría a esas persoas que igual non son neofalantes, pero son potenciais neofalantes, é dicir, persoas que acabaron emigrando aquí e que agora teñen a condición de inmigrantes e que xa residen en Galicia, e ofrecerlles a posibilidade de falar galego, darlles recursos, tender unha rede entre eles para que se coñezan e tamén axudalos nos, é dicir, as persoas galegofalantes, botarlles unha man e entre todas, pois, conseguir que o galego siga sumando, por exemplo. Ben, tomo nota,
Estas cousas non caen en balde. O lema do noso goberno é escoitar, entender e atender. Estas que teñen que ver ademais ca miña área, pois todavía Aínda máis. máis atención. E xa, por último, unha pregunta neste primeiro bloque. Galicia vive un momento doce en canto a escritoras, mulleres, con todo o que eso significa, que nos sitúa á cabeza a nivel de España, por todo o que significa a efectos de que estamos impulsando a igualdade real entre homes e mulleres, e con todo este bo escenario que hai, podemos decir que estamos no mellor momento. Todavía podedes ir máis alá. Sempre se pode ir máis alá. É verdade que cada vez hai máis autoras galegas que son máis coñecidas, pero é moi difícil ser coñecida fora de Galicia se escribes en galego. É moi difícil, é case unha proeza. Que ocorre? Que cando hai un efecto contaxio, cando hai e creo que isto ocorre en todos os ámbitos, un par de voces que chaman a atención, pois os de fora, tirando fío, e van descubrindo outras voces que as hai e, por fortuna, pois acabamos sendo máis persoas coñecidas fora, máis autoras, neste caso, coñecidas fora. Oxalá, sigamos medrando nesa liña. Minutos extra, o tempo pasa rapidísimo. Vamos a facer unha pequena pausa e continuamos. E continuamos ca conversa con Ledicia Costas, unha primeira parte de que houbo algunha confesión, ademais de contarnos pois detalles da súa obra, e agora vamos a profundizar algo no que a Diputación, esta provincia, tanto presume, que son o conxunto das Rías Baixas. Ti xa dabas algunhas pinceladas cando che preguntábamos cal era o recuncho máis importante, o recuncho literario máis importante, máis significativo para ti de Vigo, e no repaso que che costou decidir. Custoume. Pero facías un repaso de lugares que son emblemáticos e referencia nas Rías Baixas. Pero antes, nós somos un territorio de festivais. E na colaboración que temos entre Diputación e Ledicia Costas, hai un festival que é unha referencia a nivel provincia, a nivel Galicia, xa se fala fora do que é a comunidade autónoma. E aquí estamos a falar do Hematofesti. E claro, aí podemos decir festival, pero é que o de festival engloba moitas temáticas. Sí. Polo que vemos algunhas moi túas, literatura, os videoxogos, humor. Eso, contanos. Sí, o Hematofesti é para min un motivo de orgullo e de agradecemento tamén á Deputación de Pontevedra. Nace para homenaxear a Miguel Ángel López, el hematocrítico, e para facer ese labor de lembralo. E como el era unha festa de persoa, pois dixemos, pois imos transformalo nun festival de facto, un festival que teña todo o que ten que ver coa cultura popular, que haxa música, que haxa, por supostísimo, literatura infantil, que haxa moitísima comedia, que haxa actividades para público familiar, crianzas específicas para público adulto. Fóisenos das mans, no mellor sentido. Estamos moi contentas en todo o equipo de que o Hematofesti estea medrando a este nivel e tan rápido, ademais, porque foi dun ano para outro, pum, xa estaba ali arriba o Hematofesti. E Hematocrito, que nos está escoitando, que che está dicindo en canto a Hematofesti? Oye, Ledicia, estamos aquí puntualizando a min esta parte que me encanta, que me sinto moi identificada, porque é un festival tamén para o recoñecemento e poñer en valor a súa obra. Que te está trasladando? Pois hai algo moi bonito que é que as súas amizades e máis eu temos unha rede de escoita. Falamos e escoitámonos. E estamos intercambiando todo o tempo, facemos xuntanzas agora mesmo quincenais e pensamos, reflexionamos, dicimos
Que pensaría el disto? Ti que crees? Gustaríalle isto? E salta outro. Bueno, pois mira, eu recordo aquel día que me dixo que non sei que lle gustaría isto. Pois facémolo. E ti que opinas disto? Eu creo que isto non... Entón, arredor da súa figura, do seu discurso e das nosas experiencias de vida e vivencias con el, pois imos trazando a folla de ruta do Hematofesti. Entón, en realidade, a súa voz agora está representada pola voz das súas persoas queridas. Iso é moi bonito e moi poderoso tamén. Entramos no momento primicia. Cal será? Tchenén! Futuro. Futuro. Mira, eu creo que non hai mellor sitio na provincia como o Museo de Pontevedra, que é onde estamos, que o 17 de xuño chegará aquí o cadro, a obra cumio de Castelao, a derradeira lección do mestre. O 25 de xuño estará exposta durante 3 meses para que Ledicia Costas nos fale de futuro. Que hai aí en ciernes? Con respecto ao Hematofesti, temos unha sorpresa que poderemos contar á volta do verán, pero hai que quedar cunha palabra que é expansión. O Hematofesti vai medrar en número de actividades, en número de días e vai haber algunha sorpresa importante. Imos deixalo aí como boa narradora, imos deixalo aí con ese suspenso. Interesábame o futuro do Hematofesti. Mm. Pero é do futuro de Ledicia Costa como escritora? Tamén veñen moitas novidades á volta do último trimestre do ano, porque vou publicar unha colección nova para público infantil, vou publicar unha novela para público xuvenil, ademais entro nunha categoría literaria na que nunca me atrevera ata agora, que é a fantasía romántica, e saco unha novela xuvenil á volta do mes de setembro e xa estou traballando na miña próxima novela para público adulto. E se nos tiveramos que quedar cunha palabra, como nos dixeches referido a Hematofesti? Fantasía outra vez. Eu sempre tiro da fantasía, moita fantasía. Bueno, para nós é importante o que supós o grau de area que aportas á cultura, desde o punto de vista tamén turístico a Vigo, que, por certo, falando de cultura, o Teatro Cine Fraga, en Vigo, que vamos a recuperar dunha alianza da Diputación e da Xunta de Galicia, a ti, que che significa eso? A ver, é que como viguesa, eu as primeiras películas que vin en pantalla grande foron no Cine Fraga. Era unha mágoa ver ese espazo emblemático, un símbolo da cidade aí durmido. Entón, espertar de novo o Fraga e poñer en funcionamento, estou desexando que ocorra para poder facer moitas actividades e aportar nese sentido o meu grande area e facelo vibrar. E ti tamén eres na que na sala de festas foi o primeiro encontro con un mozo, porque ali fixemos visitas guiadas e moito dos asistentes era porque ali coñeceran a súa muller, home actual. A ti a sala de festas que che di? Non nesa liña, pero nesa sala de festas eu participei nun desfile cando era pequeniña, alá polo Entroido, eu non sei que anos tería, quizáis 4 ou 5 anos, e deberon ser das primeiras veces que pisei un escenario vestida e elegante, e entón gardo fotos dese momento e sí, aí hai memoria persoal moi poderosa asociada ao Fraga. Pois vai a ser un referente cultural no noroeste. Os que nos visiten pois o van a ter ali como outra experiencia que van a poder vivir no eido da cultura na cidade de Vigo, na provincia. Pero, falando de escribir, falando de Rías Baixas, cal sería o teu relato das Rías Baixas? Cal sería o meu relato das Rías Baixas? Sería que explique, non? Coas miñas palabras, que supón que son para min as Tes que Rías poñer Baixas. na pel dun publicista. Primeira parte publicista e logo Vamos allá. parte Vamos allá. escritora. Nas Rías Baixas témolo todo. Nas Rías Baixas temos unha das fervenzas máis altas de Europa. Temos o marisco dos mellores mariscos
que podes atopar están nas Rías Baixas, porque a auga está verdadeiramente fría. A nivel paisaxístico, as Rías Baixas son un auténtico privilexio. A nivel patrimonio arquitectónico, a nivel patrimonio cultural, a nivel gastronómico, o Albariño, o sea, podo estar aquí facendo de publicista ata o mes que ven. E Efectivamente. mellor non contalo moito, non vai a ser que nos visiten demasiado. Bueno, pero está todo na súa boa medida. Sostenibilidade, sí. Somos un destino E hai que presumir disto, que, ademais. que é desexado. Sí. Xa non só no perfil de visitante nacional, que xa o éramos, sino na parte de visitante estranxeiro. Temos os últimos datos e falamos que no mes de abril nos visitou dos que recibimos, son 46% eran visitantes estranxeiros, o cal pois é unha moi boa nova. E claro, se hai futuros visitantes nacionais e estranxeiros que poñen os ollos en Vigo, nas Rías Baixas, ti aí tes parte de culpa e de mérito. Imagínate ahora que a gran fortuna, sorte, de que HBO decidiu levar a pequena pantalla a túa obra Infamia. Sí. Isto nos como provincia, como Rías Baixas, que está composta por 61 concellos da provincia, imagínate que o supón. Pero para ti que supón iso? É un salto moi importante, porque Infamia naceu en formato novela e de súpeto vai ter outra vida a través do audiovisual. É un milagre que isto ocorra. É dificilísimo que unha obra literaria acabe collendo forma ou collendo outra vida a través dun formato audiovisual. Ás veces aínda penso e digo, pero é de verdade, vai ser unha serie Infamia? Sí, e de verdade estou moi contenta e moi ilusionada, sobre todo, que creo que nesta profesión a ilusión é algo que é importantísimo manter e non perder nunca. E dentro dese milagre, como se coceu todo? Como empezou todo para que HBO se poña en contacto contigo? Porque, claro, eso parece que queda moi lonxe, moi lonxe. Contanos aí esas curiosidades que como espectadores non vamos a poder ver, pero Claro. todo o que hai detrás. Eu traballo cunha axencia que xestiona os meus dereitos do audiovisual. Entón, púxose en contacto comigo unha persoa dunha produtora dicíndome que estaba interesada en mercar o dereito de opción para ver se cos anos isto podía transformarse nunha serie. Empezaron a facer ese traballo de intentar reunir o financiamento necesario. Foron anos, eu pensaba que non ia ocorrer. Supoño que un pouco como escudo tamén para non levar logo unha decepción se non pasaba e porque son unha muller ademais moi prudente, pero sorpresa é que sucedeu. Non só sucedeu, senón que HBO acaba interesándose pola serie e acaba rodando e non sei aínda exactamente cando se vai estrear, pero cousa de meses imos poder disfrutar Infamia a través da plataforma. Cando falamos de meses, falamos do ano 26. Sí, anunciaron que a finais do 26, o que pasa que os tempos no audiovisual sempre hai que collelos con pinzas, por iso eu non collo as mans e digo meses, porque pode ser finais do 26, principios do 27, pero está ás portas xa. E xa te estás poñendo no momento da estrea. Alfombra vermella, por suposto, iso hai que visualizalo continuamente. E vanche Claro que sí. pensando os contidos de como vai quedando ou non? Ti vas a ver o final como quedou ou van a recibir, oye, mira, propostas a efectos de que fagas aportacións para adaptalo mellor a Infamia. Algo puiden ver, sí, a nivel de fotografía, a verdade é que me pareceu un traballo delicado, espectacular, sí, estou moi satisfeita. E logo tamén hai que deixar ir, quero dicir, unha cousa é a novela e outra cousa é esta adaptación que se faga para o audiovisual. Para min, en todo caso, sempre vai ser unha celebración. Mira que se nace aí unha vocación de actriz. De actriz non, pero de escribir para series e pelis é algo que me gustaría moito. Sí. O traballo de escribir, sí. E xa tes feito algún borrador, algún boceto por aí? Estamos traballando en cousas, sí. Estou moi interesada no mundo do audiovisual. Abrise unha porta con Infamia e a verdade é que teño moito interese, porque me gusta probar cousas novas, formatos novos, experimentar, e entón sempre hai que estar aí atenta a ver
que portas se abren para entrar. Con algunha temática en concreta? Bueno, novelas que xa teño, que ao mellor pois se pode facer algo con elas. Gustaríame facer algo con elas. Oye, Gustaríame probar. oxalá faino, Mm, porque se che vai ben a ti, que che vai a ir, tamén lle vai ben a Rías Baixas. claro que Vai sí. ser Sí. hiperambientada en lugares da provincia. Bueno, somos un plató ao aire libre, Sí. polo tanto, aí, Que bonito iso de un plato ao aire libre, verdade? Ledicia, Sí. que tempo nos damos? A ver, Hai que eu darse, creo que sería... hai que darse anos, que isto é moi lento. Non, anos non, pero hai que marcarse teitos. Non vou a desvelar a idade que tes, pero sería unha boa maneira de celebrar o 50 cumpleanos, Mira que che dou marxen de maniobra, Dá gusto Douche contar anos, con este optimismo. Que maravilla, veña. Douche anos, Asinamos. para que ainda che faltan para chegar aos 50, así que Asinamos. é o reto tamén que aquí quitamos de Ledicia Costas para o futuro. Son moitas cousas as que nos contan das Rías Baixas, as que a través de campañas que desde a mesma Diputación triunfaron. O ano pasado, por primeira vez, proxectamos o mundo, enseñámoslle as Rías Baixas ao mundo enteiro sin que houbera un só metro de praia. Era todo Que interesante. interior. O cal, pois, de entrada causou xoc, porque identificamos Rías Baixas con zonas Sí. atlánticas e non. Foi a campaña máis premiada da historia da Diputación, onde recibimos premios internacionais en Sudáfrica, en Xapón, e rematamos en Cannes. Ali estábamos competindo con Case nada. L'Oréal, con UEFA, con Emiratos Árabes, en fin, con potencias. Este ano a campaña é sobre turismo deportivo. Se somos un plato ao aire libre, somos tamén un espazo onde practicar o deporte en calquer recuncho da provincia. E non para os profesionais, que tamén, senón para os amantes do deporte. E claro, contamos cousas das Rías Baixas de maneira... nas campañas comprimes, porque a xente dedica o que lle dedica a ver o vídeo, máis de 8 segundos xa É moito. enseguida pasamos. Pero ti, que cousa entendes que falta por contar das Rías Baixas? Ou de que maneira distinta o contarías ou poñerías o acento? Eu creo que o facemos moi ben, nese sentido. A verdade é que sempre estamos pensando na materia que temos pendente, que é un exercicio que hai que facer e que está moi ben porque supón que estamos examinándonos, pero eu creo que o facemos realmente ben e desde fora a mirada que está posta sobre nós é moi positiva. Entón eu aí creo que o que temos que facer é tamén darnos os parabéns a nós porque hai cousas que facemos moi ben. E nese sentido, eu creo que o relato das Rías Baixas é un relato que está moi ben contado. Eu teño esa sensación que está moi ben contado ese relato. Sí, é un territorio que na parte hora que che toca che vou a preguntar ligado á cultura, pero no que se refire á cultura, que outras temáticas deberíamos explorar? Volve poñernos deberes, igual que como fixeches ca lingua. Con respecto ás temáticas, non sabría que dicirche. E dígocho honestamente, sendo unha muller implicada na sociedade en que vive e conectando tamén co que falábamos antes, que me comentabas de que hai afortunadamente moitas escritoras galegas que agora mesmo están no foco e desde fora están ollando cara a nós. Creo que estamos conseguindo contar o relato social e facer o relato do mundo contemporáneo e facelo moi ben desde unha perspectiva moi diversa, desde diferentes puntos de vista. Creo que estamos facendo ben. Se a pregunta é cal é o acento que ten que poñer a Deputación, cal é aí onde... Pois eu aí diría que tamén se está facendo ben, pero o que a mí me interesa é a lingua galega, que a isto xa lle dedicamos e falamos antes un anaquiño, e tamén a igualdade, que tamén estivemos falando diso, a igualdade de oportunidades e a igualdade de verdade entre mulleres e homes. Construtivo, aportador, mas non podemos pedir. E non falo solo deste bloque, sino do que tivemos anteriormente. Pechamos o segundo bloque e imos a polo terceiro.
Comenzamos o ter Rías Baixas. Ledicia, 10 preguntas. Vamos. Cortas. Tes alcume? Ledi, todo o mundo me chama Ledi. Lugar favorito da provincia para desconectar? O Pazo de Oca. E o lugar favorito da provincia para escribir? A miña casa. Unha teima? A valentía. Un libro co que me agasallarías? O único que queda é o amor, de Agustín Fernández Paz. Unha cita ou un refrán? A mal tempo, boa cara sempre. Que libro estás a ler agora? Agora estou lendo as obras completas de Úrsula K. Le Guin, Han cantado bingo, de Lana Corujo, e El mago de Oz. É un autor ou autora? Fina Casal de Rei. Poño en deber a Diputación. Cultura e feminismo. A historia das Rías Baixas que che gustaría contar é... A que non está aínda contada. Puntos suspensivos. Ben, tes superado. Das a circunstancia que non somos aquí neste espazo os mismos que comenzamos esta conversa. Hai un terceiro que se incorporou. Óntame. É o meu amigo. Calquera é imposible ver esta criatura e non sorrir. O sea, é unha criatura que vai por aí agasallando os sorrisos por onde vai, e é un dos meus obxetos, que non é un obxeto, é unha criatura, non é humana, é extraterrestre, que teño sempre á vista, e escribo con ela aí preto, e é moi importante para min porque é un personaxe moi importante para min e porque nos conecta coa nosa infancia, e como sabes, a infancia é unha parte moi importante do meu traballo da miña vida. É dicir, que está observando todo. Todo. Ali, donde ti escribes, no Sí, día a en día. serio. Sí, teño ali. Eso ten información privilexiada, Sí, está ali moi preto onde eu escribo, e gusta metelo ali, a verdade. É como un talismán que teño, sí. Oye, curioso, Sí. Ben, pois ahora, antes de rematar, agradecerche infinitamente que nos acompañases en Minutos Extra, o podcast da Diputación. Xo dixen, é un orgullo, é unha honra, e varnos a deixar a túa sinatura. Vale. Vamos a... Ainda andamos ben de reflexos. Andamos perfectos, xa vexo. Grazas polo convite, moitas grazas. Un placer. Todo teu. Vamos. Misión cumplida. Misión cumprida. Javier Olleros, Ledicia Costas, ese cubo, pois está sendo impregnado das signas de persoas ilustres desta provincia, grandes referencias, grandes persoas que fan que esta provincia sexa extraordinaria. E xa vos adianto, isto continuará. Moitas grazas a todos, é un placer, e vémonos moi pronto. Ledicia, insisto, moitísimas grazas. Un placer, grazas a ti.